bo día, Pablo. Un placer estar aquí contigo. Ti vas a ser un pouco encargado da parte de economía. Para ter unha boa universidade, ter unha responsabilidade nos temas económicos e facer que a universidade sea sostible, o máis importante é ter unha boa estrategia, que é algo que tamén vai correr do teu cargo, non? E decidir un pouco en que ámbitos ou en que áreas se poñen os cartos, non? No caso da Universidade de Vigo, pois podemos decir que temos unha universidade moi saneada, en comparación, por exemplo, con outras universidades do sistema galego, e que, bueno, pois generalmente, pois, usamos ben os nosos cartos, non? Pero que é moi importante que teñamos moi claro cal vai ser ese modelo económico que queremos para os vindeiros anos, non? E que imos utilizar, e quería saber un pouco a túa opinión nese sentido. Bueno, pois nada, eu encantado de estar aquí falando contigo, encantado de formar parte deste proxecto e poder continuar con moitas das iniciativas que se están levando a cabo xa desde hai uns anos e o primeiro quería dicir que penso que é un acerto recuperar a parte do ámbito de economía e tamén engadir como unha parte sustancial deste eido, desta vicerreitoría, a parte de estrategia, porque hai que ter un ollo no presente, pero tamén un ollo no futuro. Efectivamente, temos que programar a universidade do futuro e é moi importante ter esa continuidade, non? E asegurar que podemos continuar e que podemos levar a cabo os proxectos que nos plantexemos. E sempre con responsabilidade. Entón aquí é onde entra a economía, porque a responsabilidade non é únicamente estar pensando no que estamos a facer hoxe, senón preparar as bases da universidade tamén que vai a vir e que temos que ter en conta. Como se pode ter en conta? Bueno, pois tentando facer unha planeación dos recursos e dos orzamentos que sea anual, pero tamén cunha mirada a 5 anos vista, que sea moi transparente, implicando a todos, na medida posible, pois, aos diferentes servizos, as diferentes vicerreitorías, de modo que se teña un proxecto colectivo común, que se chegue ao máximo consenso, como ven sendo unha seña de identidade deste equipo que estivo hasta agora na universidade e onde as persoas tamén estean no centro. Bueno, a rendición de contas, non? Sobre todo é un factor que nós queremos perseguir e, sobre todo, pois, facer actuacións baseadas no dato, non? Nese sentido, pois, falábamos un pouco de crear unha oficina de análise prospectiva, é dicir, dar como un pouco máis de fornecer a unidade de análisis e programas, ter os datos máis áxiles en tempo real e que nos permitan, pois, tomar decisións e cambiar o rumbo nun determinado momento se o vemos necesario, non? Totalmente. A aposta pola digitalización é moi forte, é dicir, aporta unhas ferramentas que temos a nosa disposición para poder mellorar a toma de decisións con datos reais, a tempo real, digamos, actualizados. Entón, en tanto en canto sexamos capaces de ter un servizo como a unidade de análise prospectiva, ¿no? Donde non só, repito, non só se estea a mirar o que pasou, o que está a pasar, sino tamén tentar identificar diferentes escenarios que nos permitan anticipar a todo o que poida vir, porque estamos nun contexto pois moi convulso neste momento. Convulso, con incertidume, con múltiples contingencias e a universidade non pode estar espaldas a todo isto, ten que prever, ten que anticiparse e tamén buscar estar preparado, non? Estar preparado e buscar as oportunidades que hai, porque sempre que hai unha amenaza, tamén existe unha oportunidade. Entón, na medida que nos saibamos anticipar esas amenazas e nos preparemos, podemos chegar a xerar unha serie de oportunidades para os nosos colectivos que nos permitan, pues, por exemplo, diversificar ingresos, que é algo que dende a nova legislación
que temos as universidades, pois se tenta enfatizar. Entón, Claro, ese é outro aspecto, non? Fornecer as relacións institucionais tamén con as distintas institucións para conseguir obter máis recursos, pero non só da Xunta, non? Ou da Diputación ou do Concello, senón tamén pois, a través das empresas, a través de fortalecer relacións con outras institucións, que determinadas empresas poidan actuar pois, con mecenado, con programas tipo crowdfunding e outras variedades que e, bueno, ademais dos proxectos de investigación, non? Que xa captamos bastante, pero hai que incidir tamén en que todos os grupos e todas as persoas contribúan de algunha maneira a enriquecer a universidade. esa diversificación de ingresos é algo que temos que explorar, que temos que consensuar e que temos que implicar a toda a comunidade, porque é un elemento moi relevante. Aí xa aportaches algunhas ideas, no? Que é a colaboración coas empresas, con institucións, hai moitos elementos como a formación continua, microcursos, despois temos unha rede de embaixadores tremenda, que son todas as persoas que estiveron vencelladas en algún momento á Universidade de Vigo, Os alumni. os egresados tamén da Universidade de Vigo, ademais cada vez con postos máis relevantes e sempre dá gusto cando vas por aí te topas un antigo alumno, sexa onde sexa e moitas veces o cariño que transmiten cara a etapa que tiveron aquí. Entón, bueno, hai que aproveitar eso, pero non só aproveitar en termos de como beneficia esta universidade, sino que nós temos que pensar en como nós tamén axudamos ao noso contorno, porque ao final somos un ente, unha organización que ten un gran impacto no que é o desenvolvemento regional do sur de Galicia. Favorecer esa proxección social, non? Non só económica, senón tamén social, non? Esa transferencia á sociedade e calqueira colaboración que fagamos, pois eso, cos antigos alumni, como decías, pois vai axudar tamén a que se estenda o mensaxe de que o coñecemento ten que esparcirse, non? E ten que chegar á sociedade, non? E ademais abre moitas posibilidades. Hai, claro, un cando empeza a coñecer máis as persoas que conforman esta universidade en distintos ámbitos e os coñecementos que teñen e o que poden aportar á investigación, que está o avance científico que se está xenerando en distintos ámbitos. Claro, eu tiven esa sorte porque nós estamos nun grupo que contacta con moita xente de outros eidos e dice que aquí hai un potencial e un capital humano e Que o mellor intelectual. hasta agora non estábamos explotando o suficiente, poderíamos decir, e creo Sempre que hai espazo de hai mellora. un marxen de mellora Sempre hai espazo de significativo mellora, pero así é como temos que pensar. para incrementar esa relación cas empresas, de que hai ir día a día cada unha delas presentando o que fan outros distintos grupos, con catálogos, mostrando un pouco pois, todo o coñecemento que temos en distintas ramas, non? Porque somos unha universidade moi multidisciplinar, non? E iso é unha ventaxa tamén, que podemos incluso pois, facer que distintos grupos pois, poidan colaborar, non? Que unha parte importante da creación de valor reside na conexión entre, ou como lle chaman tamén algúns expertos, a hibridación entre distintas disciplinas, non? Porque aí se empezan a enfocar os problemas e aportar solucións con distintos prismas que ata o de hoxe, pois, o mellor non se tiñan acadado, porque cada un a veces está un Sí. pouco no seu ámbito e esa conexión, pois, axuda moitísimo. Efectivamente, enfocar un problema desde distintos puntos de vista seguro que sempre aporta boas solucións. Sí, En ese sentido, pois tamén comentar que temos pois, os nosos estudantes son pois moi innovadores, moi inquietos e lle gusta tamén o emprendemento, non? Entón, tamén temos que fornecer un pouco ese, bueno, xa temos o programa Incubi, que facilita, non? Que creen as súas propias empresas e que fagan un pouco un desenvolvemento do que vai ser a súa carreira profesional, non? Que opinas dese aspecto dos Incubi e si temos que, como podemos facer para mellorar ou para favorecer que sigan con esa idea emprendedora? Pois eu teño a sorte dende hai case 5 anos aproximadamente, ou xa 5 ou máis anos, de formar parte do xurado do Incubi. Ajá. Entón, eso te permite ver as propostas. A verdad que te quedas abraiado
ás veces das ideas tan boas que hai e da cultura emprendedora que temos que seguir afianzando, porque isto vai moi en liña co que pide a Unión Europea. Pide que desde Europa se lancen iniciativas emprendedoras innovadoras que nos permitan manter o pulso con outros bloques, digamos, económicos que quizás estean collendo un poquinho de vantaxe. Entón, ese apartado para min E nós é vamos seguir fundamental. apoiando pois que tengan recursos económicos, que teñan espazo e que, bueno, seguir favorecendo, non, ese emprendemento, porque moitas desas bueno, semillas de empresa pois acaban rematando en algo moi sólido, non? E temos algúns exemplos que verdadeiramente fructificaron e chegan a moi bo porto. Sí, ademais están salindo moito, dan tamén notoriedade a non só os investigadores e as institucións que apoian, sino a propia universidade. E que esta parte de emprendemento non hai que apoiala cos estudantes mediante esta cultura emprendedora, tratando de facer programas de apoio como pode ser o Incubi, pero non só, sino tamén os nosos investigadores, porque incluso a LOSU recolle a posibilidade de que se formen spin-offs ou actividades, iniciativas empresariales na universidade que despois poidan revertir E que nos propios incluso investigadores. E eso é un incentivo e xa digo que é algo que si nós temos un diálogo institucional e vamos con esa información de como estamos contribuindo e en termos, a ver, somos unha institución pública, non temos que buscar necesariamente a rendibilidade, pero si nós tamén dicimos, pois mira, o que se inviste aquí, despois se transforma moito para todo o que é a sociedade e se multiplica os cartos que se poden chegar aquí. Entón, eso é fundamental, é unha carta que nós podemos xogar cando teñamos un diálogo institucional. Efectivamente, facer unha boa inversión en ciencia, en realidade é multiplicar os cartos, non? E iso é algo que ao final despois pois rende na sociedade, rende nas persoas e é un dos obxectivos, non? Entón, eu espero que ti leves esta vicerreitoría con responsabilidade, que sei que vai a ocurrir así, e que teñamos uns orzamentos moi equilibrados, moi estruturados, e que incluso sexamos quen dun determinado momento, pois cando pois temos axentes externos, non? Que, pois, como o caso agora da guerra ou como situacións da COVID que tuvemos no seu momento, pois que sexamos quen de manexar esas situacións e de seguir adelante sin problemas e cunha universidade saneada, diversificada e, ademais, pois, coidando das persoas e das necesidades que temos na nosa casa, que é o noso obxectivo, ese horizonte H2040 da Universidade das Persoas. Moitísimas grazas, Pablo. Gracias. Un placer. Igualmente.